A Xunta activa a alerta vermella por calor no interior de Pontevedra. Hai 16 concellos afectados nos que se recomenda non practicar deporte, sobre todo nas horas centrais do día. As zonas do Miño e da montaña de Ourense, as Rías Baixas e Valdeorras están en alerta laranxa. Chapuzonciño aí ben o frío, algo frío e nada, protegerse do sol, é o que hai que facer. Un protector solar, bastante hidratación, agua. Altas temperaturas que non dan tregua e en principio non se albiscan chuvias. Isto complica a situación porque recrúan os encoros que amosan xa unha imaxe preocupante. 8 de cada 10 concellos están en alerta ou prealerta por falta de auga. Son varios os concellos que xa tomaron medidas de restricción de auga e outros preparan medidas inmediatas. Boas tardes, sol e calor para unha das fins de semanas máis festeiras e de máis desprazamentos do ano. Remata a primeira quincena de agosto. Algúns collen vacacións, outros regresan. Demetrio Morenza, que balance podemos facer do que levamos de verán? Balance positivo nestes primeiros 15 días de agosto, despois xa dun xullo que cumpliu coas expectativas e outros 15 días por diante. Hoxe xúntanse sábado de transición a aqueles que empezan as súas vacacións na segunda quincena de agosto e os que teñen a pena de rematar ese descanso dos primeiros 15 días. Pois estánse cumprindo esas previsións. Remataremos agosto en torno a un 80-82% de ocupación global en toda Galicia. Un clásico que non falla e que atrae a milleiros de turistas é a Catedral de Santiago. Así estaban esta mañá os arredores do Templo Compostelán. Unha imaxe que se repite día tras día. Milleiros de persoas que agardan pacientemente para acceder ao interior da igrexa. Vaya susto levaron esta madrugada en Granada. Un terremoto de 4,8 graus na escala Richter fixo tremer a terra nesta zona, provocando alarma entre a poboación. O epicentro situouse na localidade de Alendín e rexistráronse numerosas réplicas durante toda a mañá. Afortunadamente os danos son só materiais e non moi graves, principalmente fendas en paredes e cornixas que se viñeron abaixo. Esta é a gran fin de semana das festas en Galicia. Estes días xúntanse a Asunción de María e o San Roque, entre outras. E na Caniza, o xamón toma o protagonismo nunha feira que cumpre xa 6 décadas de historia e que cada ano reúne a milleiros de visitantes. Todos los años comemos un poquito de jamón, siempre muy rico. Moi bo, comemos un bocata xa para desayunar, é moi ben. Pois comemos xamón asado e tortillas de xamón. Pedimos todos los años, por algo será. Esta é unha das fins de semana con máis desplazamentos por estrada. Moitos, de feito, desprázanse para asistir a algunha da morea de festas que se celebran por toda a comunidade. E a estes tamén se suman os que comezan ou rematan as vacacións. De aí que a DXT vai a intensificar estes días os controis de tráfico. Iria Soengas. Si, entre hoxe e mañá poderemos atopar controis como este en calquera tipo de vía e a calquera hora do día. Os axentes van vixiar sobre todo que se respeten os límites de velocidade e farán ademais probas de consumo de alcohol e drogas. Ademais destes controis, polas estradas poderemos atopar estes días cámaras ou vehículos camuflados para controlar os excesos de velocidade que tamén se van vixiar dende o ceo cos helicópteros da DXT. Un operativo especial que ten por obxectivo mellorar a seguridade en días de un intenso volume de tráfico. De feito, calcúlase que ata a medianoite do domingo se produzan en Galicia uns 840.000 desplazamentos por estrada. Estamos nunha fin de semana de moito movimento nas estradas galegas. Os que se desprazan para vivir os centros de festas que se celebran espalladas por toda a comunidade suman os que comezan ou rematan vacacións. Encontrámonos nunha época que é estival, donde o movimento de vehículos é dos máis altos do ano, ademais súmase nunha data que é esta, o 15 de agosto, donde cambio de quincena e salida e retorno de vacacións aumentan, se cabe un poquinho máis ese movimento circulatorio. A verdade que vese bastante movimento, sí. Sí, hai moita xente na carretera estes días, claro, en agosto e todo o mundo se move.
Para velar pola seguridade viaria, a DXT está a intensificar os controis que estes días podemos atopar en calquera tipo de vía e a calquera hora do día. Estamos facendo un control de velocidade, estamos facendo un control de alcohol e drogas, factores importantísimos, como ben se sabe, na reducción da sinistralidade. Fixeron unha proba de alcoholemia neste caso e pois saleu negativo, como debe de ser, recomendado a todo o mundo. Nada, el control de alcoholemia, aspirar, inhalar y luego expulsar el aire hasta que terminar el pitido 0-0. Ademais, Tráfico tamén está a despregar pola rede viaria galega unha serie de cámaras e vehículos camuflados que controlan dende os excesos de velocidade ata o uso do cinto de seguridade ou do móvil ao volante. Estamos en plena operación especial de tráfico do 15 de agosto. Millóns de desplazamentos polas estradas. Por iso a DXT recomenda circular con moita precaución. E por iso tamén imos conectar agora en directo coas cámaras da DXT. Empezamos pola Coruña, na Ponte da Pedra. Circulación bastante fluida, menos no carril esquerdo, vense máis coches, pero moita normalidade. Continuamos máis ao sur, imos ata a Ponte de Rande en Vigo. Aquí a circulación tamén é moi fluida desta hora o normal. Seguro que porque moitos estarán nesas festas que xa avanzábamos ao comezo deste telexornal. O cambio de quincena neste mes no que hai xente colle vacacións deixase notar nas estacións de trens e autobuses e tamén nos aeroportos. O tránsito de pasaxeiros foi constante durante toda a mañá. Este era o ambiente na estación intermodal de Santiago este mediodía. Moito tránsito de pasaxeiros coincidindo co remate da primeira quincena de agosto. Bueno, eu veño de Vigo, veño de Guixar, tanto en Guixar como en Urzaiz tamén hai un montón de xente. Pero sí, se nota que es fin de verano porque hay muchísima más gente en los trenes y la gente querrá moverse a su destino final antes de empezar con el trabajo. Muchísima más. Sí, el cambio es increíble. Nas plataformas das estacións conflúen esta fin de semana os que rematan as vacacións e os que comezan as súas. Empezamos el martes las vacaciones, pero ya se nos acaba hoy. Ya mañana regresamos a Palencia. Bueno, pues nosotros hemos venido a veranear con mis padres 15 días y ya se nos acaba. Vamos a volar a Sevilla y de nuevo el lunes rutina de vuelta. Empezamos cuatro días más o menos. Venimos de Madrid y nada, a ver un poquito esto. Na estación de autobuses o panorama é semellante. Aquí atopamos peregrinos que comezan o camiño e outros que acaban de rematalo. Sí, vamos fazer o caminho de Santiago. Já está día 24. Finixo a mí. Para min as vacacións acabáronse. Fixen o camiño portugués e foi estupendo. Amazing. Imaxes como estas vanse repetir nas estacións e aeroportos ao longo desta fin de semana de mediados de agosto, un dos períodos do ano con maior número de desplazamentos. Muy bien, buen tiempo, buenas playas y buen ambiente. Hay muchísima gente, sobre todo los fines de semana. Llevamos más de 16 años viniendo y nada, empezamos a venir de solteros y ahora ya venimos con la familia. Pero ahora está a tope, está a tope. Praia, montaña, festas, a gran variedade de paisaxes e actividades que ten Galicia segue a traer milleiros de visitantes este verán. Xullo foi un bo mes e agosto parece que vai polo mesmo camiño. Demetrio Morenza. Sí, todo apunta a que este vai ser tamén un moi bon mes de agosto de vacacións. Está claro que este é un mes por excelencia para disfrutar dese descanso estival. Hoxe xuntanse todos aqueles que rematan esa primeira quincena de vacacións e aqueles que as empezan, así que é unha xornada con especial afluencia a puntos como este aquí en Sanxenxo, onde se pode ver moitísima xente ao longo de toda esta xornada, ou ben tomando sol na praia ou paseando, ou tamén nas terrazas para disfrutar xa desa comida ou deses refrescos e disfrutar dunha xornada onde aquí agora mesmo os termómetros marcan 30 graus. Mediados de agosto e algúns empezan xa coa recollida. Se acaban las vacaciones, hemos estado un mes aquí, la verdad que ha hecho un mes estupendo y nada, ya con pena para volver, pero así nos vamos con ganas de volver. Estamos intentando hacer el Tetris, ¿eh? No sé cómo voy a conseguir meter todo eso, más lo que aún queda, dentro de esto. Pero bueno, lo conseguiremos porque si no nos vamos. Tampoco estaría mal quedarnos, ¿no? Custa deixar sitio para os que chegan, que segundo as previsións seguirán ocupando un 80% dos establecementos turísticos. Venimos de Santiago, hemos estado ahí 4 días
Es la cuarta vez que vamos a Santiago, la quinta. Y ahora, bueno, tenemos aquí un apartamento y hemos venido aquí a pasar unos días en Sanjenjo hasta el sábado. O que falábamos ao principio do verán, que podíamos ter unhas estancias moi boas con índices de pernotacións máis ou menos similares aos do ano pasado, pois estánse cumprindo esas previsións. Remataremos agosto en torno a un 80-82% de ocupación global en toda Galicia. As estancias, nalgúns casos, foronse reducindo debido á inflación, e tamén se percibe unha reducción no consumo por turista, pero canto máis soben as temperaturas na península, máis demanda ten Galicia. Víamos como ano pasado estaba nunha media de 5 noites por turistas e este ano pois estaremos no 4,5. Vamos a esperar esos datos de finalización do verán, pero bueno, son cifras máis ou menos iguales ao do ano pasado. O sector espera un incremento do 1-2% con respecto ás cifras de ocupación do ano pasado. A climatoloxía nos está axudando moito e ese escaparate pois do eclipse tamén demostrou que temos potencial suficiente para seguir atraindo turistas. Esto parecía Benidorm este año, de verdad, el agua estaba bastante cálida y luego también hacía un poquito, pero sí sigue estando muchísimo mejor aquí que en Levante. Siempre tiramos para el norte, o bien aquí, o Cantabria, País Vasco, pero siempre el norte. Yo soy de fresco, no soy de calor. O litoral galego, tanto atlántico como cantábrico, concentra a maior parte do turismo, pero seguen medrando tamén os visitantes na Ribeira Sacra e outras zonas do interior máis descoñecidas. Santiago segue atraendo os turistas e a Catedral Compostela segue a ser o monumento máis visitado. De aí esta imaxe que se repite día tras día. Milleiros de turistas agardando pacientemente para acceder ao templo. A calor semella non importar. En la cola llevamos 1 hora y media esperando. Y no sé si llegaremos a entrar o no. Estamos aquí, continuaremos esperando. Y luego, bueno, pues aquí la santa paciencia de poder llegar a entrar a la iglesia y ya está. Lo que sea, vamos a estar acá esperando hasta poder ingresar, definitivamente. Esto, venimos de muy largo, son 8.000 kilómetros hasta acá y esto vale la pena. Fue una sorpresa, sí, realmente, porque vinimos temprano, pero pensábamos que íbamos a entrar. Vinimos como con 2 horas antes, pero no. Esta cola inmensa que el compañero ha grabado, inmensa, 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 y la mitad no son peregrinos. Si es la misa de peregrino, por favor, un pelín de prioridad para el peregrino. A calor atrae turistas, pero tamén fai que a seca aperte. 8 de cada 10 concellos están en alerta ou prealerta por falta de auga. En total son 91 concellos na demarcación Galicia-Costa os que se suman outras 150 localidades máis na zona do Miño-Sil. E agora a Xunta ven de endurecer a alerta a escaseza severa nos concellos situados nas concas do Lérez e do Anllóns. Ademais, activou medidas similares en Baiona sen chegar a declarar este nivel máximo de alerta. As medidas aplicadas varían dun concello a outro, dende recomendacións á veciñanza no uso responsable da auga ata cortes intermitentes ou sancións a aqueles que a utilicen de xeito indebido. Hai ademais restriccións de uso de auga en lugares públicos nalgúns municipios. Dende os concellos piden moderación e responsabilidade. Nesta aldea de Serantes, no concello de Leiro, levan unha semana enchendo o depósito de auga con cisternas para garantir o abastecemento. Onte encheuse a última carga e levamos suministrado o depósito de Serantes pois máis de 110 metros cúbicos. A ver hasta cando chega. A maioría dos veciños teñen pozo, pero resulta difícil para outros se dependen da auga da traída. A cousa da auga aquí en Serantes é como en todos os lados por aquí. Está mal que llevar faguer. Andan traendo uns pucillos dela para ir para o tanque e así andamos. Cada ano que ven a cada paso é complicado. Si hai máis sequía. Ben ves, non hai agua. Que nos trae unhas cisternas e enseguida debe de haber moitas roturas, eu que sei. Ou a xente gasta demais, eu non sei o que pasa. É moito tempo, é moita sequía. As roturas, a baixada de caudal nos ríos, o aumento de poboación no verán, todo inflúe, din. Eso en Leiro, pero os bandos e os avisos de sancións por un uso irresponsable da auga sucédense en moitos concellos. É o caso de Esgos, Melón ou San Cristobo de Cea, por exemplo. Hai alrededor de 250 municipios en toda Galicia afectados pola seca. Pero é que agora os puzos mesmo empezan a secar.
Entonces non hai manantiales, porque sitios que nunca pasou o que pasa, está pasando, porque é moito, sin chover. En Neda estiveron varios días en auga e non desbotan que os cortes de suministro se repitan. Tamén en Baiona teñen que aplicarse as restriccións e medidas de aforro da auga ante a alerta por seca. Ademais, as altas temperaturas e falta de precipitacións dos últimos meses deixa tamén a súa pegada no campo. Segundo datos de Unións Agrarias, as perdas acumuladas na produción de forraxes acadan xa os 164 millóns de euros. Hai pouca auga e cada vez vai máis calor. Case a metade sur do país está este sábado en alerta por episodio de calor. No caso do interior de Pontevedra, o nivel de aviso é vermello. Xoan Pereira. Sí, con temperaturas que chegarán aos 37 graus de máxima e as mínimas que non baixarán de 20, a Xunta decidiu decretar o nivel máximo, o nivel 3, alerta vermella por episodio de calor neste sábado festivo en 16 concellos do interior da provincia de Pontevedra, entre eles este de Covelo. Compre xa que logo hidratarse ben, non expoñerse ao sol, nin facer esforzos nas horas centrais do día. Vai ir moita calor tamén en zonas como as Rías Baixas, a Bacía do Miño, Valdeorras e a montaña de Ourense, aínda que aí o nivel de alerta é un chance inferior de cor laranxa. Hai que ter en conta tamén que a radiación ultravioleta está en máximos e o risco de incendios é extremo. A zona isoclimática do interior de Pontevedra, en que a Xunta decretou alerta vermella, abrangue 16 concellos, dende a Golada, situado máis ao norte, ata a Caniza, no borde sur. Un episodio de calor que comeza este sábado e vai manterse durante os primeiros días da semana próxima, con valores que acadarán os 37 graus en boa parte do centro e sur da provincia. As recomendacións básicas pasan por non facer deporte e actividades ao aire libre entre a 1 e as 5 da tarde. Hai que hidratarse de xeito continuado e non expoñerse ao sol. Pensamos pasar o día aquí comendo, refrescándonos na auga, cremiña protectora, nada sombreiro e a pasalo ben. Protector solar, bastante hidratación, agua y bueno, reparándonos un poquito aquí abajo de los árboles. Ao millor a sombriña ou refrescarse, está o río para refrescarse. Os nenos gustalle vir ao río, disfrutar, ca barca, cos amigos, que ahora veñen máis, a sombriña, o aireciño, maravilla. Nada, venir para acá, meterse en el agua y mantenerse hidratado. Yo vengo de Miami, hay calor todo el año ahí, esto para mí no es calor. A calor afecta tamén outras áreas de Pontevedra como as Rías Baixas. Vigo acadará hoxe, por exemplo, os 34 graus. E tamén case toda a provincia de Ourense, dende a Bacía do Miño ata Valdeorras e a Montaña Oriental. Aínda que aí o nivel de alerta é por agora de cor laranxa. O CEO na Mariña se advirte de que hoxe o sol non vai lucir. Vemos en Meteo Galicia, ademais, que chove sempre seguido. Ás veces non chove, pero bueno, é o clima que hai aquí. As temperaturas tampouco son excesivas para estar en pleno verán, alrededor de 21 graus. Aquí vivimos privilexiados. Isto é unha cousa... Isto que yo contes de fora, que seña do sur ou por aí, non o cree, claro. De feito, ves moitas veces pasear, escoitas a xente, dicelle, está falando polo móvil e contanlle aos familiares, oye, aquí por la noche nos hace falta unha chaquetita e para dormir nos tenemos que tapar. Lonxe de ser un inconveniente, o tempo é un dos puntos fortes para quen elixe esta zona como destino turístico. Vengo de Cataluña y aquí me encuentro de fábula. Yo vengo buscando esto, el fresco y todo este clima que hay por aquí. A Mariña supón o contrapunto ás altas temperaturas propias do tempo estival. Para mí es una ventaja, porque estoy más fresco, no necesito de momento en casa, solo necesito ventilador, no necesito aire acondicionado. Y se puede salir a la calle, se puede andar por cualquier sitio y no tiene ningún problema de calor. De lluvia, pues de momento aquí no ha llovido mucho. Esto es una ventaja, es un clima mucho más suave, nunca hace mucho calor. Y estamos acostumbrados ya a que haya nubes, eso no tiene ninguna importancia. De feito, a chuvia é un dos valores que destacan desta zona, que cada vez recibe a visita de máis turistas.
Extinguido o incendio forestal de Taboada tras afectar cerca de 56 hectáreas. A primeira hora desta mañá quedaba estabilizado o lume que afectaba o concello coruñés de Lousame. As primeiras estimacións falan de 20 hectáreas queimadas. O lume comezou na tarde deste venres na parroquia de Lesende. Varios medios, tanto terrestres como aéreos, continúan traballando na extinción do incendio. Entre outros medios, movilizáronse á zona 16 motobombas, 3 palas, 9 helicópteros e 4 avións. E para mellorar na loita contra o lume, a Xunta vende incorporar un novo avión de coordinación e vixilancia. A aeronave súmase aos 2 helicópteros de coordinación cos que contaba o Servizo de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais. Ten máis autonomía, atra 4 horas, unha maior capacidade de transporte e achega información da evolución dos lumes en tempo real, clave para tomar decisións. En Huesca, o incendio forestal de Riglos supera xa as 15.000 hectáreas logo dunha noite complicada para as tarefas de extinción. O dispositivo mantense no máximo nivel de despregamento con máis de 600 efectivos e unha trintena de medios aéreos. O obxectivo principal é conter as reproducións, consolidar os perímetros e garantir a seguridade da poboación. En Huelva, entre tanto, a evolución do incendio de niebla é favorable e permitiu o regreso a casa dun centenar de desaloxados. Non moi lonxe deses incendios, en Granada, a terra tremeu esta madrugada. Foi pouco despois da 1 da madrugada. Un tremor de 4,8 graus na escala Richter e con epicentro na localidade de Aledín fixo saltar todas as alarmas. Foron só 10 segundos, dabondo para que moitos saíran das súas casas por medo a réplicas. De feito, houboas durante toda a mañá, aínda que de menor intensidade. Afortunadamente, os danos só foron materiais. Aínda así, o Goberno andaluz mantén activada a fase de emerxencia e atento tamén os efectos desas réplicas. De maior intensidade foi o tremor rexistrado en Indonesia, concretamente na illa de Flores. Foi de 7,7 graus na escala Richter. O último balance indica que hai 2.000 evacuados e 38 mortos, aínda que a busca de vítimas continúa, así como a avaliación de danos. Polo de agora, calculase que hai medio cento de vivendas con danos graves. En Colombia seguen buscando vítimas do terremoto que o pasado luns sacudiu boa parte do país. Un devastador tremor de 7,4 graus. O último balance indica que morreron 288 persoas, entre elas un cidadán español. Hai aínda 378 persoas desaparecidas e máis de 100.000 damnificados. En Ceuta, calma tensa na fronteira con Marrocos ante unha alerta por unha posible nova entrada masiva de inmigrantes. As forzas de seguridade marroquís interceptaron centos de subsaharianos ás aforas de Castillejos. Coa crise migratoria de finais de xullo aínda na retina, Ceuta vive hoxe unha xornada delicada ante a alerta por unha posible nova entrada masiva de inmigrantes dende Marrocos. Este 15 de agosto era a data que se barallaba nos chamamentos difundidos nas redes sociais para repetir un episodio como de hai 15 días. Porén, quen teña pensado cruzar hoxe a fronteira de maneira ilegal atoparase cun importante dispositivo de seguridade das autoridades de España e das de Marrocos. No lado español están despregados numerosos efectivos da Garda Civil e da Policía Nacional con unidades especiais listas para intervir ante calquera conato de entrada masiva. Para garantir este despregamento, suspendéronse permisos e vacacións de militares e axentes da Garda Civil. A pasada madrugada e as primeiras horas deste sábado transcorreron con relativa normalidade dentro da calma tensa e dun intento fallido protagonizado por centos de migrantes, a maioría subsaharianos, que foi frustrado polas forzas de seguridade de Marrocos nunha zona montañosa ás aforas da cidade marroquí de Castillejos, o suroeste de Ceuta. O dispositivo de seguridade reforzado repítese en Melilla, cunha aparente maior tranquilidade que en Ceuta, pero con máis efectivos e medios marítimos e aéreos dos habituais. A Garda Civil detén 14 persoas e investiga 60 no marco da operación Goscan. Os detidos comercializaban cans con amputacións ilegais nas orellas e no rabo. Operaban en toda España e mantiñan unha actividade internacional que incluía a exportación e venta de exemplares a México. Están acusados de delito contra os animais, intrusismo laboral e falsidade documental.
A entidade que publica o ranking de Xangai, a clasificación internacional de universidades máis recoñecidas, ven de publicar a edición deste ano. En el aparecen dúas universidades galegas. A Universidade de Santiago, que se mantén na metade da táboa, e a de Vigo, que pecha a clasificación. A mellor universidade española é a de Barcelona e a de Harvard repite como a primeira do mundo. Nos días festivos como a hoxe, nos que ademais hai festa en tantas parroquias e concellos, o lacón e a empanada son os reis das mesas, pero tamén a tortilla ou as tortas. Por iso, esta mañá, milleiros de persoas recollían nas panaderías as encargas de comida que tiñan feitas para celebrar a festa cos seus. Dende primeira hora traballan sen acougo nesta panadería de Lugo. É un negocio de case 40 anos rexentado por 4 irmás. Hoxe no Obradoiro coceron máis de 200 empanadas e asaron máis de 60 lacós. Nos festivos sempre hai moitas encargas porque somos máis de xuntarnos ca de cociñar. Cociña menos, mira, encargan empanadas, incluso troceadas, os lacós asados, incluso loncheadiños xa preparados para chegar a servir, e logo pan, sí. Hai encargas para levar para casa, pero tamén para ir a romerías ou á praia. Casi todos os fins de semana pois sempre se xuntan pois a familia, uns amigos. Por exemplo, hoxe ou mañá piden para a playa. A xente espera a súa quenda. Sí, algunas veces comemos empanadas tamén e hoy que hai, pois tamén nos levaremos. Empanadas e lacón. Bueno, penso que a xente cando os festivos así un día de reunión familiar que aproveita máis para mellor estar xuntos ou non facer tanta comida na casa, disfrutar máis. De Lugo imos a Rábade, son as festas do verán e as panaderías tamén están a tope. Cada vez cociñase menos, tanto en postre como en carnes, corderos, lacones, bueno, algo de todo, pero menos, cada día menos, E os días das festas, como agora no Brao, aínda menos. Sí, esta quincena aquí é moi fuerte, sí. Hola. Que encargache? Encarguei un lacón, porque é festa na casa, estamos 7 persoas, e tamén empanada e o panciño. A ver o lacón, pois, para non ter que facer nada na casa. Estar coa familia, comer rico e, bueno... Vámonos todos os irmãos tamén. Somos... Bueno, éramos 6 irmãos, ahora somos 5, pero xuntámonos para todos. Conexo, polo, tremeses, e despois pimentos e tomate, todo isto. E mañá? E mañá, pois, o lacón. Lacón e empanada, os reis do menú galego nas festas. As festas sucédense esta fin de semana por toda a xeografía galega. Imos en directo a unha delas, porque na Caniza celebran a súa tradicional Feira do Xamón que chega xa aos 60 anos de historia. Andrea Otero. Sí, en moi bo ambiente temos hoxe aquí na Caniza, nesta carballeira, epicentro desta festa gastronómica onde milleiros de persoas, calcúlase que ao redor de 10.000 persoas acudiron hoxe aquí para catar o produto estrela. Son xa 60 edicións, que non son poucas, celebrando esta festa gastronómica que ano tras ano demostra que o xamón da Caniza é o mellor por varios motivos. Un deles, as condicións meteorolóxicas que se dan na zona, que fan que a curación sexa no punto ideal, e outra delas tamén a matanza tradicional que siguen aquí nesta zona esta mañá, e ata agora to mediodía ademais podemos ver o concurso nacional de corte de xamón, onde vimos as mellores técnicas, e ese xamón que foi cortado ademais pode ser mercado agora por todos estes milleiros de asistentes. Calquera persoa que queira catar o xamón da Caniza, o único que ten que facer é achegarse ata aquí, ata esta carballeira, e escoller a modalidade que máis lle guste, porque hai para todos os gustos e todas as variedades, como por exemplo en bocadillo, en empanada, en croqueta, asado, o corte ou en roxóns. Un bocata xa para desayunar, é moi ben. El asado, está mi padre por aí buscándole el asado. É unha festa moi boa, mete moitísima xente, e está moi ben, a ver, degustas un pouco que é a especialidade aquí, máis ves un pouco o ambiente que hai. Vimos todos os anos, por algo será ben. La verdad que es muy guay, a mí me gusta mucho, y las gaitas y todo este tema, la verdad que es muy chulo. Muy rico, muy bueno. O verán en Galicia é sinónimo de troula, xa sexa coa excusa de exaltar a calidade de algún dos produtos máis destacados da nosa gastronomía, co propósito de preservar algunha das nosas moitas tradicións, ou simplemente co ánimo de gozar da música coas orquestras como protagonistas das verbenas.
Pero se hai unha fin de semana de festa por excelencia en Galicia é esta, a do 15 e o 16 de agosto, na que se xuntan a Asunción de María e o San Roque. Este último santo é o que celebran nas festas patronais de Vilagarcía de Arousa. Ali mollarse é case unha obriga. A festa da auga reúne a toda a vila e a moitos visitantes. Todo comezou a mediados dos 80, cando, logo de trasladar a figura de San Roque ata a súa capela, os romeiros pediron aos veciños que os refrescase. Este ano acompañará o tempo. Os termómetros chegarán mañá en Vilagarcía ata os 32 graus. Menos calor fará en Betanzos este domingo a medianoite, cando se volverá a soltar o globo de papel máis grande do mundo, ante a atenta mirada de milleiros de espectadores. Con arredor de 25 metros de altura e 50 de circunferencia, elabórase de xeito artesanal cos materiais que se levan usando 150 anos. En Marín, a cita está coa moito máis recente festa corsaria en homenaxe á liberación da vila en 1809 durante a Guerra de Independencia. En Combarro, en Pollo, celébrase a 31ª edición da Festa do Mexillón. A degustación deste produto do mar súmanse pasarrúas e concertos, igual que nas festas da Peregrina en Pontevedra. Ali hai concerto esta noite de Vacas. En Castrelos, en Vigo, hoxe é a quenda do cantante galego de música indie Iván Ferreiro. E nas festas de María Pita, na Coruña, actúa o cantaor de flamenco xitano Israel Fernández. Na Televisión de Galicia seguimos a procura da Orquestra Perfecta. Hoxe, unha batalla sen precedentes. A inmortal Trébol contra a revolucionaria Origen. Din que as orquestras xa non son como antes, pero hai unha en Galicia capaz de desmontar o mito. A Trébol. Frente a ela, a Origen, unha formación que ven cun propósito cambialo todo. Esta noite vaste divertir. Vas bailar. Vas cantar. E sobre todo, vaste emocionar. Tuve un neno desde moi pequeniño, desde bebé. Marchou cando tiña 5 anos e medio. O día doxe non sei nada del. Só 3 novas voces pasarán a final para formar parte da Orquestra Perfecta. E ollo, porque se queren máis troula, queden ver o Tarde Piaches. Hola, Silvia. Máis de verdade. Moi boas tardes, Antía. Hoxe o día máis verbeneiro de Tarde Piaches porque media Galicia, máis de media Galicia está de festa celebrando verbenas. Bueno, pois que che podo contar? Falaremos na nosa sobremesa precisamente disto da verbena, das romarías, das festas dos patróns, das patroas, pero con 4 persoeiros moi queridísimos, que son David Zamor, Lucía Rodríguez, tamén temos a Carla Núñez e Estíbaliz Veiga, así que non perdades hoxe o Tarde Piaches, porque ademais teremos unha entrevista de altura, Fernando Romai. Quen vai perder hoxe o noso programa? Se masifica mucho y aquí a veces es que llega a haber 40, 50 perros ahí metidos que, bueno, eso parece un barullo que no veas la que monta. Os cans teñen que estar soltos donde se poida, pero teñen que correr, teñen que socializar con outros cans. Eso só podese facer pois nos canils. É que en Galicia hai máis cans rexistrados que nenos. A cifra aumenta cada ano e a sociedade debe adaptarse. Para facilitar a convivencia, as cidades habilitan zonas acotadas nas que as mascotas poidan divertirse en semiliberdade. Os galegos gustanos ter mascotas. Somos a 5ª comunidade de España en número de animais de compañía rexistrados e a meirande parte deles son cans, animais que precisan coidados e tamén zonas de esparcimento. Por iso aumentan cada ano as áreas de lecer nas cidades exclusivamente para uso dos cans, onde eles poden gozar sen ataduras e tamén con responsabilidades para os propietarios. Maia é a cadela máis coñecida neste recinto canino do barrio de Irís, na Coruña, goza socializando cos cans veciños. No noso caso, que nos gusta soltalos e que anden libres e que interactúen e que nos xa facemos grupos de xente e que damos, pois sí, é perfecto. Porque claro, polo parque non os pode soltar, está prohibido. E aquí chega Brigi, unha das últimas incorporacións a este parque. Nosotros adoptamos a Brigi más o menos hace un mes y medio, así que estamos recién con esto. Y acá hay sitio para bañar a los perritos.
Llegamos y la bañamos ahí siempre, cuando corretean, le pegamos su duchita. Zona de baño, fonte e balado protector son algúns dos equipamentos que require un bo parque canino. Ademais de boa zona para as carreiras, algúns mesmo gozan de instalacións para exercicios agility. Así se prevé para o parque en Bioño, que será o sexto na Coruña, a cidade galega con maior número de áreas deste tipo. 54 contabiliza a aplicación DogPark na nosa comunidade. Para José e o seu Border Collie Fox, este é un espazo imprescindible. Como anda este? Se non queimamos un pouco na calle, despois me cago en 10. Chegas a casa e anda detrás dos gatos pastoreando. Este é un border collie, un pastor ovejero. E su naturaleza é esa, es pastorear, correr, libertad. Sí, os cans teñen que estar soltos donde se poida, pero teñen que correr, teñen que socializar con outros cans. Os cans ao final, como sempre decimos nós, é unha escuela para os cans, porque ao final relacionanse cos demais, aprenden a xestionar mellor a súa enerxía. Os donos de cans procuran manter o seu espazo limpo e en boa convivencia. Vouche contar, tú vas polo parque e hai máis cacas de perros que aquí. Entre eles soen lavarse moi ben. Ainda que os vexas ladrar, hai xente que se poñe nervioso, están ladrando, non, están xogando. En Galicia hai 450.000 cans rexistrados, un por cada 6 habitantes, e a cifra aumenta cada ano, segundo datos da Estatística Nacional sobre a Protección Animal. Hai máis cans que menores de 14 anos. No rematamos aquí, que pasen un bo día cheo de festas. Iso sí, teñan precaución nas estradas.